cada institución ou organización ten o seu ámbito de traballo. Nós temos a responsabilidade de gobernar, de propoñer iniciativas, e os sindicatos no seu lexítimo direito poden posicionarse respecto desas iniciativas. Teño que respetar esas posicións, aínda que non as comparten moitas cuestións. No caso do contrato homologado non é que o sindicato labrego este en contra do contrato homologado, senón que reclama que figure no contrato homologado para todos os contratos un precio mínimo no leite, o cual, habendo unha organización común de mercado do leite a nivel europeo, non é competencia da Consellería, e en calquera caso é unha cuestión que en estes momentos, coa normativa existente a nivel europeo, é absolutamente ilegal. Eso non significa que os contratos que se firman non teñan precio, que teñen un precio, que figura un precio, que non pode no Diario Oficial de Galiza a Administración galega fixar un precio para o leite, e iso é o problema que realmente non podemos abordar. Na realidade actual piden algo ilegal, entón que a Administración galega fixe un precio mínimo para o leite é ilegal. Hoxe mesmo é ilegal que o faga a Administración Europea, que é quen regula a Organización Común do Mercado. Por lo tanto, non tería aplicación aínda que o fixeran. Impediuno, basicamente, primeiro, o punto de partida, que tiña dous condicionantes moi difíciles de xestionar no corto plazo. O primeiro, a industria galega controla escasamente o 25% do leite que se produce en Galiza, e segundo, as relacións que existían no sector eran unhas relacións de desestructuración total entre produtores e industrias. Por tanto, había que dedicarse en primeiro lugar a modificar esas condicións de contorno. Tamén o feito de que Galiza, no ámbito do sector lácteo do Estado, fora durante moitísimo tempo, a pesar de ter unha relevancia social do 50% e o 40% no ámbito da produción de leite, pouco menos que un convidado de pedra irrelevante. En ese sentido, tamén hubo que cambiar condicións de contorno. E tamén, probablemente, foi un dato moi relevante o feito de non ter un instrumento público de financiamento potente que permitira, impulsar decisivamente esa decisión. Eso, xunto con que as cooperativas importantes do sector lácteo tampouco necesitaban probablemente un impulso de capitalización, fixo que necesitáramos ir sentando as bases destas condicións de contorno para que na próxima legislatura, tamén coa creación dun Instituto de Crédito Oficial galego, se poda dar o salto cualitativo para ter todos os instrumentos, e se o sector o quere. Trátase dun cambio casi se podría calificar de revolucionario nas relacións entre produtores e industrias, onde existía decisións todas prácticamente unilaterais, se pasan a regular a través dun contrato que garantiza a recollida, que incluso contempla mecanismos de renovación dese contrato públicos e obxectivables. Iso é un cambio que, primeiro, levou moito tempo xestionar a súa plasmación, prácticamente ano e medio, porque había reticencias por os sectores, e desde unha vez que se ten o contrato funcionando, pois siga habendo dificultades, como aconteceu en outros sectores ao inicio. Pero o que é importante é que desde novembro, que é cando realmente empeza a haber as reunións na Comisión de Seguimento para impulsar os contratos, a partir de novembro, a día de hoxe estamos xa en unha cifra superior aos 600 contratos asinados, que eu creo que é unha cifra moi importante como arranque desta figura. De certo, non hai nada. Xa é unha empresa pública que ten en algúns momentos contratadas a máis de 2.500 personas na época de reforzo do verán, con un procedimento transparente, obxectivo e público, que ademais se fai por listas, con unha proba física. Nas comisións de selección ofreceuselles a posibilidade aos sindicatos de que tuveran presencia e, por tanto, que fiscalizaran todo. As listas están publicadas na página web,
en algúns dos perfiles que contratamos non hai personal suficiente nas listas e hai que recurrir ao INEM, o que pon de manifesto que discrecionalidade ninguna, porque teñen que acabar enviándonos persoas do INEM porque non é un traballo duro e non hai persoas suficientes. E o que é curioso é que con un volumen tan grande de contratación hai persoas probablemente afiliadas a todas as forzas políticas de Galiza e de todas as corrientes sindicais, e iso, dende logo, non debe de ser impedimento para que podan traballar na administración pública. A capacidade de facer cousas, que é importante, e actuar sobre a realidade non só con propostas, sino con iniciativas que despois se verifican na realidade. E negativamente, que me gustaría que os cambios que se impulsan tuveran unha verificación máis áxil a nivel administrativo. Eu creo que o Partido Popular ten unha tendencia baixa, o PSOE en estes momentos ten unha tendencia a ter un resultado similar, o sea, o estancamento respecto a tal, e o Bloque creo que ten unha tendencia a subir moi significativa. Esa sería un pouco a miña percepción da realidade en estes momentos.